Moi bons días a todos. Muchísimas gracias. Empezamos esta é a primeira reunión que vimos de celebrar no primeiro Consello desta legislatura, Consello xa decisorio, e como ven sendo habitual, e seguirá sendo habitual, lamentablemente, durante bastantes trimestres, vamos a dar a situación da pandemia na comunidade autónoma. Neste momento en Galicia hai 4.359 personas infectadas polo virus da COVID, o 0,6% están en UCI, que totalizan 25, o 4,2% ocupan planta de hospital, que totalizan 185 pacientes, e o resto, 4.149, é dicir, o 95% do total de infectados permanecen nas súas casas con seguimento médico. Levamos 671 falecidos. Nos está dando moi duro os problemas que temos na residencia do Incio, especialmente e tamén na residencia de Outeiro de Rei, de momento con menor incidencia. No que se refire á taxa de incidencia acumulada en Galicia nos últimos 14 días por 100.000 habitantes, está en 128,6 fronte a 233,3 de media estatal. Somos a segunda comunidade autónoma con mellores datos no que se refire á taxa de incidencia nos últimos 14 días por 100.000 habitantes. No que se refire á taxa nos últimos 5 días, estamos no 59,5, a media de España está no 108,3 e aquí nos situamos na cuarta comunidade autónoma. Quero advertir a necesidade de facer as comparativas homogéneas e, sobre todo, de mirar estes datos cunha perspectiva obrigada. É moi complexo o seguimento dos datos. Creo que é bo para que todos vostedes podan ter a opinión que consideren desde o seu punto de vista de independencia informativa, ter como, na nosa opinión, se deben de interpretar ou como o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde interpreta a situación epidemiolóxica de Galicia neste momento, a pesares do número total de contagios. En primeiro lugar, pensamos, así o pensa o Comité Clínico, que estamos nunha segunda ola desde fai semanas. Esta segunda ola da pandemia iniciou antes do que estaba previsto. Recordarán que no Comité Clínico se pensaba que a ola iba a empezar a finais de setembro, outubro. Evidentemente, a situación iba a ser peor sempre en setembro que daquera no mes de xullo, pero o certo é verdad é que esta ola, segunda ola, parece que empezou antes, polo menos un par de meses antes, con tanta intensidade sobre o que o calendario inicial. A pesar de ter 4.300 casos activos, que é máis ou menos o mesmo nivel que teníamos na primavera, moitísimos destes casos son asintomáticos. Son asintomáticos por qué? Porque o número de PCRs que estamos facendo, o número de cribado, é moi superior ao que facíamos durante a ola da pandemia. Antes non tiñamos medios, agora temos medios. Antes non tiñamos test de doble banda, antes non tiñamos PCR suficientes, non tiñamos robots para facer pooling. Neste momento, por coller un día illado, por exemplo, o pasado 20 de marzo, que foi un día do inicio da pandemia, pero que xa había claramente indicios de hacía máis dun mes, pois o pasado 20 de marzo fixemos 1.100 PCRs. Agora, pois estamos facendo no día de onte 5.300 PCRs. A media estamos nun 140, 150% máis que durante a pandemia. Este día, se o comparamos, estamos nun 400 e pico máis. Por tanto, o feito de ter localizado os contagiados non é unha cifra que deba de preocuparnos en exceso. O que debería de preocuparnos é non ter localizados os contagiados. Cantos máis diagnósticos, maior capacidade de controlar a pandemia. Cantas máis probas PCR, maior calidade asistencial. Sin embargo, o número de hospitalizados durante a pandemia, no pico, recordarán que era 946, hoxe temos 185, un 80% menos. E no número de persoas en UCI, hoxe temos un 86% menos do que tiñamos durante a ola da pandemia. Se collemos os datos, que xa lles digo que o que vou a facer nos seguintes días, porque me parece que é a única forma de entender o que está ocurrindo. Se collemos os últimos datos dos últimos 7 días, os novos ingresos nun hospital son 148. Durante o pico eran 887. É dicir, un 83,3% menos. E se collemos os ingresados en UCI,
Agora temos 13 nos últimos 7 días, cando durante a pandemia eran 108, baixada 88%. Por tanto, temos entre un 88 e un 83% menos de persoas hospitalizadas, xa sexa en planta ou en UCI. E se collemos o número de falecementos, hoxe temos un 90% menos de falecidos dos que tiñamos en comparación homoxénea durante a pandemia. O número de falecidos son 18 nos últimos 7 días, durante a pandemia estábamos en 165. Pois ben, esta é a situación que temos, por lo tanto, sin quitarlle importancia para nada, sin pensar que estamos nunha situación óptima, estamos nunha situación preocupante, esa é a verdade. Neste momento hai entre un 90 e un 85% menos de incidencia, tanto en hospitalización como en UCI e en mortalidade. Esa é, entendo, a comparación que o Comité Clínico considera como axeitada para facer unha valoración completa da situación pandémica. Ben, en relación a este asunto, quixera darlles información sobre decisións, creo que importantes, adoptadas ontes no Comité Clínico e que vamos a poñer a disposición de toda a sociedade galega nos primeiros días da próxima semana. Entre o luns e o martes da próxima semana entenderemos que as decisións que vamos a adoptar, que adoptamos xa e que traslado, van a estar operativas en Galicia. A primeira delas é facer cribados constantes entre o personal dos centros sanitarios. Cada 15 días faremos un cribado das 15.000 persoas, traballadores que están nas residencias de terceira idade e nos centros de discapacidade. Está claro que os problemas que temos de infección nas residencias de terceira idade, onde a xente maioritariamente non está en condicións de poder sair, e tamén nos centros de internamento de discapacidade veñen por vía de persoas que entran e salen na residencia. Pois ben, tomamos a decisión de realizar cada 15 días un cribado ao 100% do persoal que traballa nas residencias de terceira idade e nos centros de discapacidade de Galicia. Adicionalmente, tomamos a decisión de cada 2 semanas se leva a cabo unha mostraxe aleatoria entre usuarios das 300 residencias de Galicia para poder anticiparse a posibles incidencias. Por suposto, estamos falando sempre de usuarios que non presenten síntomas. Os que presentan síntomas, a proba ten que ser de forma inmediata. Primeira decisión. Segunda decisión. Recordarán que cando hai unha restricción no ámbito dunha cidade ou de un municipio, a primeira decisión que se adoptaba automática era o peche dos centros de día e o peche das residencias de terceira idade. Pois ben, somos perfectamente conscientes dos importantes efectos que isto produce nos residentes. Afecta a súa saúde física, psíquica, emocional, supón repercusións negativas para os maiores, a aparición de trastornos como ansiedade e depresión, favorece lamentablemente o sedentarismo e hai deterioro cognitivo en algúns casos. Pois ben, o Comité Clínico, despois de evalualo, sobre todo coa información dos xeriatras do Comité Clínico, adopta a decisión que o Goberno fai súa de elaborar un protocolo que entrará en vigor nos próximos días da próxima semana, luns ou martes, para posibilitar o mantenimento das visitas nas residencias da terceira idade, aínda que haxa restriccións no termo municipal onde se ubican. Ese protocolo establecerá que se limitarán as visitas a unha persona por residente, cunha duración máxima de 1 hora ao día. Para realizar as visitas deberán solicitar cita previa para poder organizar e evitar as aglomeracións. Os visitantes deberán estar no centro con unha antelación que fixará o protocolo para poder avaliar a sintomatoloxía que presentan e poder autorizar a visita. Deberán desinfectar, por suposto, as mans, respetar as distancias, usar máscara. Se é posible, a visita se fará nun lugar exterior, nun lugar axardinado, e cando non sexa posible, a sala específica deberá de estar o máis cerca posible da entrada á residencia, ventilada, con aire exterior e circuitos de entrada e saída. Ademais, neste protocolo se recollerán que as persoas con discapacidade que realizan habitualmente saídas durante o fin de semana ao domicilio familiar, cada luns deberán facer un test para
poder entrar outra vez na residencia de discapacidade. Ese permitirá a presenza de familiares nos momentos nos que, desgrazadamente, todo parece indicar que unha persona se atopa ao final da súa vida. Este protocolo, como digo, está sendo redactado. Neste caso, xa está redactado, é o seguinte o que se está redactando. Este protocolo está redactado, hai, supoño que algunha consideración menor, pero onte foi avaliado e aprobado polo Comité Clínico. Segunda decisión, tamén adoptamos a decisión de manter abertos os centros de día, aínda nos casos nos que no municipio haxa restriccións, sempre, por suposto, de acordo cun protocolo que daremos a conocer o próximo luns, espero, en todo caso, os primeiros días da próxima semana, e que entrará en vigor a próxima semana. Se fixaron onte na decisión que adoptamos na cidade de Pontevedra, cando declaramos unha restricción similar a Santiago, Coruña, Lugo e Ourense, xa non adoptamos a decisión de pechar os centros de día. A situación que neste momento aconsella o estado da ciencia e o coñecemento que temos e o feito de que empece o curso escolar, entendemos xa que os centros de día teñen tamén que convivir coa situación de apertura dos colexios, coa entrada e saída dos netos ou fillos. En definitiva, vamos a buscar unha fórmula con un protocolo reforzado de como podemos compatibilizar os centros de día a pesar de que haxa restriccións no término municipal. Evidentemente, se as restriccións son moi severas, se hai un confinamento, entonces estaríamos nunha situación distinta. Pero no caso de restriccións como as conocidas ata a data, entendemos que polo menos vamos a ensayar manter os centros de día aberto para os maiores. E a cuarta decisión é establecer un plan de inspección conxunta entre os inspectores de servizos sociais e os inspectores de sanidade para inspeccionar todas as residencias da terceira idade. Empezaremos con as residencias que teñen máis de 100 internos. Por tanto, vamos a intentar insistir na execución e na supervisión dos protocolos os que están sometidas a residencias de terceira idade en Galicia e os centros de discapacidade, que, como saben vostedes, neste momento tan só están afectados o 1%, o 1,1% das persoas usuarias das residencias, pero o certo verdade é que ese 1%, cando se concreta en poucas residencias, ten unha porcentaxe de letalidade lamentablemente moi amplio. En relación tamén co Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, onte adoptamos algunha decisión ao que asistiu o Conselleiro de Cultura, Educación e Universidades que quixera trasladarlles. En primeiro lugar, hoxe é o primeiro día da volta ao colexio, con distancias, con máscaras, con restriccións. Na nosa historia educativa é a primeira vez que ensaiamos volver ás aulas todos os alumnos de primaria e de infantil, pois, insisto, con máscara, con restriccións, con distancias. Quero dicir que, polos datos que me ofrece o Conselleiro de Educación, o comenzo do curso a máis de 100.000 estudantes que iniciaron hoxe as súas clases foi normal, dentro da normalidade. É certo que seguimos traballando nun inicio de curso absolutamente excepcional pola limitacións e histórico, porque xamais, polo menos, dende que existe o sistema educativo español, temos datos, tuvemos que iniciar un curso deste xeito, e, por tanto, volvo a facer unha chamada á responsabilidade e ao compromiso co sistema sanitario, tanto público como concertado como privado. É fundamental que a volta ás aulas sexa un éxito, porque o necesitamos. Non podemos outra vez volver a pechar de forma generalizada o sistema educativo en Galicia nin no conxunto de España. E así o están entendendo todos os grandes países do mundo. Ao longo dos últimos días estamos a completar a posta en marcha de todas as aulas. Haberá desdobles, haberá un incremento salientable de profesorado. Estamos finalizando o cribado dos 40.000 docentes.
conforme o compromiso asumido xa fai semanas. Estamos repartindo un total de 400.000 máscaras entre os centros escolares para o personal docente e o personal non docente, así como ter un pequeno depósito para os alumnos que de forma excepcional esquecen a máscara cando chegan a clase. E tamén neste sentido, onte o Conselleiro de Educación informou o Comité Clínico e o Consello da Xunta deu visto prace a creación do Comité Educativo, é dicir, protocolizar o que xa viñamos facendo de forma non protocolizada, que é un comité educativo semellante ao Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde, para que os profesionais de educación vayan validando e vayan, sobre todo, resolvendo as dúbidas nos casos prácticos que se vayan plantexando en Galicia no conxunto dos centenares de colexios que temos na comunidade autónoma. Ese grupo de expertos asesorará a Xunta de Galicia e, insisto, durante todo o curso escolar, será necesario tomar decisións, na maioría das veces inéditas, porque haberá un conxunto de casos absolutamente hoxe, probablemente en algún deles todavía non imaginable, que vamos que ter que improvisar tomando decisións que nunca antes se tiveran tomado. Para iso está o Comité Educativo, que está representante, pero que estará formado por directores, docentes dos colexios dos institutos, dos centros de formación profesional, da educación especial, das escolas de idiomas, as xefaturas de estudos, os secretarios dos centros, equipos de orientación e formación, expertos en tecnoloxía, en psicoloxía e, por suposto, unha parte do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Se escollerá un conxunto de profesionais do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde para incorporalos tamén ao Comité de Expertos da Educación, co obxeto de informar e de asesorar e de tomar decisións no ámbito da educación e do funcionamento das aulas, tanto en infantil como en primaria, nas escolas garderías non regladas de 0 a 3 e tamén, por suposto, nos institutos, nos centros de formación profesional e no conxunto de ensino non universitario. Ata aquí as decisións do Comité Clínico validadas polo Consello da Xunta. Se os parece, comenzamos outros asuntos con nomamento de altos cargos. Se trata de reforzar os equipos, se é posible, con personal con experiencia acreditada na Administración Autonómica, con coñecemento no sector público e tamén cunha currícula e un coñecemento previo, porque, como comprenderán, tomar posesión nunha pandemia non é tomar posesión nunha situación normal. A tal efecto, algúns dos nomeamentos xa son conocidos por todos vostedes. Se lles parece, paso moi rapidamente a facer unha relación dos mesmos. Álvaro Pérez López, precisamente unha das persoas que coñecen ben e que volverá a ocupar de forma sucesiva a Secretaría Xeral da Presidencia. Licenciado en Dereito, diplomado en Empresariais, máster en Dereito Comunitario en Bruselas, xa levan varias décadas traballando no ámbito da Xunta de Galicia. Señora doña Nava Castro, repite como directora xeral de Turismo, agora xa dependendo da vicepresidencia primeira, Filoloxía Hispánica, diversos másteres en materia de turismo, foi deputada, concelleira, alcaldesa, deputada no Congreso e dende o ano 13 a responsable de turismo no Goberno de Galicia. José Balseiros Guinarte, nomeado director xeral de Gandería, Agricultura e Industrias Agroalimentarias. Como saben, naceu en Cerdedo, do que foi alcalde, foi deputado tamén no Parlamento e viña xa ostentando esta dirección xeral, que cesou como consecuencia incorporarse nas listas do Parlamento. Nicolás Vázquez Iglesias será o novo secretario xeral da Consellería de Medio Rural. Ata agora era vicesecretario xeral da Vicepresidencia, nacido en Lugo, licenciado en Ciencias Físicas e enxeñeiro superior industrial. Exerceu como consultor de sistemas de información e no ano 15 entrou na escala de enxeñeiros industriais da Xunta de Galicia. Na Vicepresidencia segunda, Secretaría Xeral Técnica, Pablo Casal Espido, licenciado en Dereito, funcionario de Administración Local do Corpo Superior de Administración Xeral, leva anos vinculado á Consellería de Economía, foi xerente do INEGA, secretario xeral do IGAPE e dende xullo era o director xeral de Ordenación e Promoción Laboral.
Consellería de Emprego, novo secretario xeral, José Ramón Pardo Cabarcos, nacido en Vilalba, licenciado en Dereito, máster en Xestión e Calidade de Formación, funcionario de carreira do Corpo Superior de Administración da Xunta de Galicia. Dende o ano 93 desempeña diferentes cargos nela e o último foi subdirector xeral de Réxime Xurídico da Consellería da Presidencia. Conselleira de Educación, Universidade e Cultura, Manuel Vila López, secretario xeral técnico da referida consellería. Nado en Fonsagrada, licenciado en Dereito, ingresou no ano 93 no Corpo Superior da Administración Xeral da Xunta e na actualidade, recordarán, viña exercendo a Secretaría Xeral de Cultura. José Luis Mira Lema, asume a Dirección Xeral de Educación, Formación Profesional e Innovación Educativa. Licenciado en Ciencias Químicas e catedrático de Física e Química. Xa ocupara este cargo entre o ano 9 e 12. Posteriormente estuvo destinado en distintas embaixadas, embaixada do Benelux, primeiro, despois embaixada de Argentina. E volve outra vez e lle damos a benvida á Administración Autonómica. Jesús Álvarez Bértolo, director xeral de Centros de Recursos Humanos. Nacido en Forcarei, licenciado en Filosofía e Ciencias de Educación, exerceu a docencia en infantil, primaria e ESO. En actualidade era director do Centro de Formación e Recursos de Pontevedra. E, por suposto, que agradecemos dunha forma moi intensa e sentida a Jesús Oitavén, a Manuel Corredor e a José Manuel Pinal os longos anos o fronte de Direccións Xerais da Consellería de Educación, que levan traballando de forma ininterrumpida dende fai, probablemente, en algúns casos, máis de 10 anos. Isto é o primeiro bloque de nomeamentos que o Goberno da Xunta acaba de aprobar. Como ven, basicamente son nomeamentos de secretarios xerais, tamén o nomeamento casi completo da Consellería de Educación e tamén o nomeamento da responsable da Axencia de Turismo. Se lles parece, vamos rápido sobre outros asuntos. Convenio de colaboración co Concello de Padrón para arranxar unha estrada, €500.000 aproximadamente. Vamos a aprobar o proxecto necesario para a execución das obras e arranxar a antigua estrada que quedou semi-inutilizada como consecuencia da circunvalación nova que se fixo entre Padrón e Rois. É unha estrada de ámbito local, vamos a arranxala e transferila ao Concello de Padrón. Reparamos de forma urxente a ponte Mondariz, que une os dous concellos, Mondariz Balneario e Mondariz Pobo. É un arranxo de 1,4 millóns de euros e está dentro do plan de inspección de todas as pontes e viaductos que existen en carreteras estradas autonómicas. 350.000 euros para un abastecemento no Concello Ourensán de Lobios. Mellorar a rede de abastecemento en Vilameá, Devesa, Sampaio e Esperanzo. Plazo de execución 4 meses. Convenio entre o Instituto de Estudios do Territorio e o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana para coordinar as actuacións de obtención de imaxes de voo fotogramético de ata 18 centímetros píxel e de resolución de ortofotos de ata 15 centímetros píxel. Se trata de que podamos ver con voo aéreo e podamos sacar mapa a través de ortofoto cunha resolución, por exemplo, para ter localizadas todas as piscinas, por moi pequenas que sexan, da comunidade autónoma, a resolución de tendidos eléctricos, a resolución de abastecementos e saneamentos de auga, en definitiva, a tecnoloxía máis actual para poder facer cartografía, información xeográfica de media e gran escala. Recordarán que no ano 17 xa empezamos con algúns concellos. Entre o 18 e o 19 fixemos Carballo, Cambre, Lugo, Leiros, Pontevedra, Sanxenxo, Ames, Betanzos, Fene e Teo, e se trata agora de retomar e extender, esperemos que a finais do ano 21, en todo o territorio da Comunidade Autónoma esta información cartográfica de detalle. Por certo, información que está a disposición de todos os galegos que a poden baixar, por suposto, sin coste para os galegos interesados en coñecer toda a nosa topografía e ubicación de infraestructuras. No ámbito educativo, volvemos outra vez a apostar polo investimento, en este caso, pola investigación, perdón. En este caso, incorporamos as 3 universidades galegas 13 novos científicos que están becados no programa Ramón y Cajal.
facemos contrato para os próximos 5 anos. Se trata de becas que financia o Goberno de España e que hai unha parte que ten que financiar as universidades. Neste caso, a Xunta de Galicia asume o 100% dos custos das universidades e incorpora 13 novos científicos que obteñen a beca Ramón y Cajal. Neste caso, 4 deles estarán destinados na Universidade de Santiago, 6 na Universidade de Vigo e 3 na Universidade da Coruña. Son contratos de 5 anos onde a Xunta de Galicia financia o 100% da porcentaxe de nómina que lle correspondería ás universidades galegas. 2 temas en materia de turismo. Converter o antigo cine baile da parroquia de Carballedo do novo Centro Cultural e Turístico Antonio Fraguas, no concello de Cerdedo, Cotobade. Se trata, por tanto, de recoller este patrimonio histórico, probablemente das últimas 2 xeracións ou 3 xeracións deste pobo, e convertilo nun novo centro cultural e turístico. Se trata dun edificio de 472 metros cuadrados que vamos a facer polivalente, con 2 plantas, con distintos servizos en cada unha delas, con entradas separadas, para poder facer actuacións culturais, exposicións ou auditorio de forma simultánea, sin interrumpir a actuación de cada unha das plantas. Tamén ampliamos a denda da Cátedra do Camiño de Santiago para facer unha serie de estudos que abranguen consecuencias da COVID na capacidade de carga turística do Camiño francés e perfil do peregrino que o percorre. Necesitamos, se é posible, aproximarnos a este xacobeo distinto, lamentablemente, que xa estamos observando nos camiños, nos albergues, na tipoloxía dos peregrinos que se acercan ao camiño, en definitiva, intentar prestar servizo nun xacobeo na pandemia. Renovamos un convenio coa Universidade de Santiago para seguir avanzando nos traballos para a mellora e reintroducción do mexilón de río en varios tramos fluviais. Se trata, como saben, de un parásito que habita no salmón e nas troitas, e ese parásito, lamentablemente, pois ten unha boa saúde e que a calidade da auga é boa. Por lo contrario, se ese parásito non existe, é que a biodiversidade das augas fluviais sería mala. Pois ben, Galicia é un dos poucos lugares, polo que se concreta, dos últimos refuxios do mexilón de río en Europa, e, por tanto, vamos a proseguir ese estudio que xa iniciamos no ano 2018 e que o vamos a estender ata o ano 2023. Temas sanitarios. Contratación do suministro sucesiva da vacina antineumocócica conxugada 13 valente para o programa galego de vacinacións. 4 millóns de euros. 90.000 doses desta vacina. Recordarán que esta vacina estaba inicialmente indicada para as persoas entre 6 semanas e 17 anos. Posteriormente se foi estendendo, no ano 12 a estendimos a maiores de 50 pertenecentes a grupos de risco. É unha vacina operativa en caso de neumonía, otite media e aguda, que a ciencia nos va dicindo que se pode ir ampliando porque é efectiva en persoas de maior edad. E por iso, no ano 17, decidimos financiala. Non estaba no programa de vacinación infantil en España e fomos unha das 4 comunidades autónomas que naquel ano introducimos esa vacina dentro da gratuidade. En este caso, esta vacina xa está indicada no calendario de adultos e se recomenda a toda a ciudadanía galega nada a partir de 1 de xaneiro de 1952, según vayan cumplindo 65 anos. Por tanto, antes dos 65, salvo persoas con determinadas patoloxías, trasplantados, inmunodeprimidos, etc., non está indicada. Por tanto, está indicada en todos os nenos de 6 meses a 17 anos, as persoas inmunodeprimidas e tamén os maiores de 65. E para iso, pois necesitamos facer un investimento de máis de 4 millóns de euros para adquirir 90.000 doses. E tamén sacamos, mediante suministro centralizado, 3,7 millóns de euros para adquirir 9 tipos distintos de vacinas que complementan o calendario vacinal infantil que vamos a poñer durante o ano 20 e o ano 21. De setembro do ano 20 a setembro do ano 21 implementamos o calendario vacinal infantil. Vamos finalizando. Un investimento potente no Concello de Pobra do Caramiñal. 14 millóns longos de euros
para a construción e posta en marcha dunha fábrica de transformación e conservación de especies procedentes da pesca. Neste concello do Barbanza, a Xunta de Galicia vai a investir a metade, 50%, 7 millóns de euros na empresa Frigonor Cold Store, que é a cabeceira do grupo que vai a facer este investimento de casi 15 millóns de euros nunha nova fábrica para procesar atún, atún vermello, gambón, argentino, calamar, do caladoiro malvino, etc. Bueno, é un investimento que se financia con Fondo Europeo da Pesca, que pode chegar ata o 50%, e que levamos xa 43 proxectos financiados dende o ano 2016 ao ano 2019, chegamos a 190 proxectos, 43 este ano, 190 no período, por un valor de 42 millóns de euros de Fondo Europeo da Pesca, máis o investimento, lóxicamente, que corresponde o que propón a empresa que quere facer este tipo de investimentos. Aprobamos definitivamente o calendario de días festivos no ano 21. Recordarán vostedes, creo que non é necesario explícalo, por si acaso hai algunha dúbida, recordo que os 14 festivos en Galicia, 2 lle corresponde a cada concello e os 12 restantes quedarían o Aninovo, 1 de xaneiro, venres, Día de Reis, 6 de xaneiro, mércores, San Xosé. É unha decisión da Xunta de Galicia, 19 de marzo, venres, Xoves Santo, Venres Santo, 1 e 2 de abril, Festa do Traballo, 1 de maio, sábado, Día das Letras Galegas, decisión da Comunidade Autónoma, 17 de maio, luns, Festa da Hispanidade, 12 de outubro, martes, Día de Todos os Santos, 1 de novembro, luns, Día da Constitución Española, 6 de decembro, luns, Inmaculada Concepción, 8 de decembro, mércores, e Nadal, 25 de decembro, sábado. Estos son, xa pasado polo Consello de Relacións Laborais, o calendario definitivo. Plan de Transporte Metropolitano de Vigo. Aprobamos a prórroga do convenio do Plan de Transporte Metropolitano de Galicia na área de Vigo cun aporte de 1,5 millón de euros. A Xunta de Galicia aporta 1.200.000 e os 266.000 restantes todos os concellos da área de Vigo, salvo o propio Concello de Vigo. Isto supón manter o mesmo sistema de transporte metropolitano que existe en 67 concellos galegos, o recordarán, en todas as cidades, salvo Ourense e Pontevedra, que aínda non están con transporte metropolitano, e supón para os beneficiarios 80% dos descontos en billetes interurbanos, 100% de gratuidade dos transbordos cando se colle un bus urbano, no caso de Vigo non, porque non hai acordo co Concello, no resto de cidades sí, e bonificacións adicionais para usuarios recorrentes e membros de familias numerosas. En definitiva, este sistema permite aforrar 600 euros ao ano en transporte público ás persoas que collen un autobús de media o día. E no transporte metropolitano en Vigo están expedidas 100.000 tarxetas. Por tanto, hai 100.000 persoas en Vigo que teñen descontos nas líneas interurbanas, nas líneas urbanas non, nas líneas interurbanas sí, e financiadas pola comunidade e polos 12 concellos que están de acordo neste sistema. Vigo o pasado ano tivo un impacto de 3,250.000 millóns de viaxes, 3,2 millóns de viaxes na comarca, o 32% navieras, recordarán que tamén teñen desconto, os barcos a Moaña, a Cangas, e tamén o 68% autobús. Como digo, media de aforro por unha persona que vive en Moaña e que acude a traballar a Vigo e que, por lo tanto, colle o barco todos os días ida e volta, salvo os fines de semana, a media de aforro son 600 euros o ano, que, como comprenderán, pois é un aforro potente. Ben, a Xunta financia, ademais, un 15% de desconto adicional que se aplica a usuarios recorrentes e as familias numerosas nos movemos entre o 20% e o 50%. A área de transporte metropolitano de Vigo están todos os concellos integrados, insisto, Bayona, Cangas, Fornelo de Montes, Moaña, Mos, Nigrán, Porriño, Pazos de Borbén, Redondela, Salceda de Casela, Salvaterra e Soutomaior. Todos os concellos, salvo un, e o plan de transporte metropolitano. Ademais, este está a funcionar co mesmo sistema en 65 concellos en Galicia que están incorporados. Como saben, neste momento estamos pechando o plan de transporte público de Galicia,
Que pretende este plan de transporte público? Tratar a todos os concellos por igual, como se estuveran no perímetro das grandes cidades. Se trata que nas liñas interurbanas todos os autobuses de Galicia fagan o mesmo desconto de aqueles concellos que viven no entorno de unha gran cidade, o que se conoce como área metropolitana de transporte. Estamos investindo neste plan de transporte público de Galicia 70 millóns de euros. Xa está pechado en 13 concellos en Pontevedra, en toda a provincia de Ourense, e estamos agora pendentes de adxudicar o resto da comunidade autónoma. En Galicia, neste momento, xa hai 70.000 mozos de menos de 21 anos que se transportan gratuitamente nas liñas interurbanas da comunidade autónoma. Creo que un plan social de transportes probablemente dos máis ambiciosos de España, polo menos no que se refire ás liñas interurbanas que son as competencias das comunidades autónomas. E, por último, repartimos o 0,7% do IRPF. Recordarán que no ano 17 hai unha sentencia constitucional que a maior parte desta cantidade lle corresponde ás comunidades autónomas e a tal efecto nos sacamos públicamente o reparto que ten 3 tipos de programas. Reparto para a loita contra a violencia machista e fomento da igualdade, asistencia a maiores persoas con discapacidade, infancia, mocidade e persoas con trastornos aditivos. Son 3 liñas distintas de financiamento, vale para financiar gastos correntes das entidades que se dedican a estes fins e gastos de investimento só no caso de entidades que se dedican ao ámbito dos maiores e dos servizos sociais. Para facilitar a tarefa destas entidades, se lles anticipará o 100% da axuda. A concurrencia será competitiva e temos un problema que vostedes coñecen, que volvemos a chegar a un mes de setembro por segundo ano consecutivo sin coñecer a cuantía definitiva de que cantidade podemos dispoñer. Por que? Pois porque simplemente o Goberno Central non notificou ás comunidades autónomas a cantidade que lle corresponde. Pero estamos en setembro. Esperar a que o Goberno Central nos notifique a cantidade que nos corresponde sería perder o ano, ou polo menos perder a maior parte do ano. Por tanto, temos pactado co Goberno Central unha subida a Galicia, está comprometida oralmente na conferencia sectorial que chega a 17,1 millón de euros. Lamentablemente, como non a temos notificada, pois solamente podemos sacar 11,5 millóns de euros. Pero entendemos que esta convocatoria será ampliada ata 17,1 e o que pensamos neste momento é que é mellor contar xa con 11,5 millóns que contar con nada esperando a notificación. Bueno, isto é o que vimos a facer. Lamentamos este retraso que entendemos difícil de xustificar dada a situación social que padece toda España, pero esta é a situación, polo menos, no que se refire ao reparto do 0,7 entre o Goberno Central e as comunidades autónomas. Isto é todo. Muchísimas gracias. Hola, boa tarde. Sobre o inicio do curso escolar, quería preguntarlle se ese cambio na Consellería de Educación, nas competencias de educación, se debe, pois unha rectificación respecto á xestión anterior e se está chegando tarde. E sobre o caso Kitchen, a investigación apunta a Mariano Rajoy como pois que podía coñecer ese seguimento a Luís Bárcenas. Non sei se considera que este caso pode pasar factura ao Partido Popular e que, si Mariano Rajoy terá finalmente que sair a dar algunha explicación. Gracias. Moi ben. Bueno, en relación coa primeira cuestión, creo que me expliquei tanto no discurso de investidura como no momento en que anunciei e tomaron posesión os conselleiros e as conselleiras que se incorporan ao Goberno, e recordarán que dixen, creo que xusto é necesario dicilo, que o inicio do curso escolar no conxunto de España, pero tamén, por suposto, no ámbito das responsabilidades da comunidade autónoma, non se está facendo conforme o que nos gustaría e co nivel de calidade que nos gustaría. Hai unha improvisación como consecuencia de que non fomos capaces en toda España en poñernos de acordo ata finais de mes de agosto, 28 e 29 de agosto, e que a conferencia de presidentes que se comprometeu facer no mes de xuño non se celebrou ata a primeira semana do mes de setembro. O cual quere decir que o inicio do curso en España, no seu conxunto, e en Galicia,
por suposto, non se está facendo, creo, co rigor que deberíamos de ter feito e coa planificación necesaria neste caso. É certo, absolutamente, que isto lle está afectando a todas as comunidades autónomas. É certo, comprobarán distintos países moi adiantados como Israel, que neste momento está valorando deixar sin efecto o curso escolar, polo menos durante algún tempo, nese territorio. É certo que en Francia, en Alemanha, en outros lugares, en toda Europa, está habendo graves problemas. Se podía non iniciar o curso escolar, como fan outros países, nós pensamos que é necesario. O importante é que hoxe se incorporaron 194.000 alumnos de infantil, de primaria e de educación especial. E cos datos que temos desta mañá, a incorporación está sendo con normalidade. Se reforzaron as etapas infantil e primaria con 158 unidades máis, 158 aulas máis. Estamos reforzando tamén e reforzaremos o apoio aos centros con profesores para mellorar o rendemento e estamos tomando decisións en relación a este asunto. Vamos a seguir traballando. O risco cero non existe, lamentablemente, o permiso necesitamos o compromiso dos pais e, por suposto, o compromiso dos docentes, igual que outros profesionais de outros servicios públicos esenciais. Eu quero agradecer, insisto, que isto se desenvolva no primeiro día, que é o máis difícil, con normalidade. Nos queda acometer todavía toda a secundaria e o bacharelato e a formación profesional, que o Consello de Educación seguirá informándolles en tempo real as decisións que se vayan adoptando. Onte, boa parte do Comité Clínico se dedicou precisamente a isto. Tomamos a decisión de que o Comité Clínico do Sergas participe no Comité Educativo que forma a Consellería de Educación. Sobre as averiguacións ou as investigacións as que refería a súa pregunta, creo que todos estamos de acordo en que no noso país é necesario investigar todo o que os xuíces, tribunais ou fiscais consideren oportuno. Esa é a grandeza do Estado de Dereito. Estamos falando de feitos de fai 15 ou 20 anos, probablemente deberíamos de telos visto antes, polo menos nunha parte das investigacións, probablemente noutra parte teñan menor antigüedade. En todo caso, estamos falando de cuestións de fai bastantes anos. E eu creo que cando se dice que todo debe ser investigar, se debe decir que, efectivamente, todo e a todos. E, por tanto, a mí me gustaría que a todos se investigue, porque parece que os partidos que forman o goberno, esos non forman parte de ninguna investigación. E cando se somete no Congreso dos Deputados a votación, pois se rexeita a investigación aos partidos do goberno e se aproba a investigación aos partidos da oposición. Eso, desde o punto de vista democrático, é bastante incorrecto, por non utilizar outro calificativo. Eu quería preguntarlle polo inicio do curso escolar na provincia de Pontevedra. Hai case unha petición xeralizada dos directores dos centros de secundaria de formación profesional para adiar o inicio das clases. Tamén algún instituto de Santiago anunciou que non o ia facer. Quería preguntarlle, por un lado, que vai facer a Consellería, se vai aceptar esas peticións e a que cree que obedece. Antes dixo que se iba a reforzar o profesorado tamén. Quería saber se ten unha estimación de cantos profesores cos que se vai reforzar o sistema educativo. Gracias. Efectivamente, estamos falando xa na primaria e no infantil, creo que está razonablemente claro esta cuestión, e estamos falando normalmente de colexios urbanos con imposibilidade absoluta de ampliar ese colexio e, polo tanto, con imposibilidade absoluta desde o punto de espacio de cumprir toda a normativa. Estos colexios o que están pedindo é clarificación e concreción na Consellería de Educación en relación co curso semipresencial. Por tanto, todos os colexios que soliciten curso semipresencial deben de ter unha resposta axeitada por parte da Consellería. Resposta que será remitida inmediatamente a todos esos institutos e centros de bacharelato e formación profesional. É unha medida que están solicitando algúns deles, por exemplo, os de Santiago, que ten todo o sentido porque non é posible cumplir as distancias con ou sin mampara en algúns centros. Por tanto, temos que contratar máis profesores, desdoblar aulas,
Cando non sexa posible desdoblar aulas, pois teremos que poñer mamparas. Cando non sexa posible poñer mamparas, teremos que ir a cursos semipresenciais. En eso exactamente no que está a Consellería. Por tanto, eu espero que podamos ter un protocolo do curso semipresencial máis outro protocolo do plan de contingencia para o ensino virtual máis concreto do que actualmente se ten, e eu espero, desexo, que isto podamos ir vendo na próxima semana. Probablemente haxa algunha decisión en algún centro en relación co día concreto da apertura das clases. Eso será informado polo Conselleiro de Educación nos próximos días, porque, efectivamente, onte o Comité Clínico aceptaba que, cando non se pode manter a distancia de 1,5 metros, é perfectamente posible unha mampara, pero é que hai colexios que nin siquiera é posible isto por a dimensión das aulas e por o número de alumnado e por a imposibilidade de desdoblar. Por tanto, nesos casos especiais, a proposta é cursos semipresenciales e serán pactados entre os directores do centro e a Consellería de Educación. Moi ben, pois moitísimas gracias polo seu interese.